Coñecedes este lugar? Chámase a Cántara da Moura. Neste lugar, situado na Veiga, en Ourense, conta a lenda que nas mañás de brétema de primavera aparécese as mozas de Corzos que gardan o gando unha moura, que é o ser mitolóxico máis emblemático da nosa terra, de Galicia. Esta moura aparece peiteando os seus cabelos dourados cun peite de ouro e deixa caer o seu peite a moza que se agache e lle colla o peite e lle devolva, obsequiaríalla unhas moedas de ouro, porque a moura ten moitos tesouros. E a que non fixera caso do peite ou pasara de lungo, pois a moura castigaría converténdoa nestas pedras que vendes aquí. Entón, este é un lugar emblemático, moi emblemático, que podería e debería ser un gran reclamo turístico para esta terra, para Galicia, para Veiga, para Ourense e para o mundo en xeral. Sen embargo, non é así. Vedes a representación do cartaz da moura, como representan a moura como se fora unha feiri irlandesa. Pois ben, na miña empresa, na Moura Galaica, nós o que queremos, o que quero eu como fundadora, é representar todo este patrimonio rico que temos aquí na nosa terra a través de cómic, de ilustracións e de outros medios modernos orientado a un público juvenil. Este proxecto naceu cando eu vivía en Kyoto, como hai 8 anos, máis ou menos. Entón, a min chamoume a atención como os xaponeses representaban e difundían a súa cultura a través de medios como o manga, como o anime. Entón, eu quixen facer o mesmo aquí en Galicia. E cando volvín, despois de 2 anos estudiando xaponés aí en Kyoto, empecé a investigar e non tiña recursos, como agora mesmo que estou facendo o vídeo coa cámara do móvil. Non tiña recursos, pero tiña unha gran paixón, e a que me levou un ano despois a acabar unha bolsa do Ministerio de Educación e Cultura para promover a cultura galega en Xapón a través do manga, debuxando as nosas lendas. Espero que os chegue a mensaxe de agradecemento e que a Moura Galaica vaya mellorando os seus recursos para facer mellores vídeos.